Empezamos, non? Bueno, bos días. Acabamos de rematar o Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes. Primeiro acordo, o seu Consello da Xunta de Galicia acordou interpoñer un recurso contra a resolución do Goberno Central respecto á denominación da ría de Ribadeo. Bueno, saben que hai tempo que estamos non só a Xunta de Galicia, porque hai varias institucións na mesma posición, nun proceso de defensa do topónimo ría de Ribadeo, que foi o que se utilizou sempre históricamente para chamar a esta ría. No ano 2008, o Instituto Xeográfico Nacional xa establecera que a denominación oficial tiña que ser ría de Ribadeo, a única, ademais, pero, posteriormente, o Goberno Central decidiu, hai poucos meses, tamén que tería carácter oficial o topónimo ría do Eo, a proposta de Asturias. Bueno, presentamos varios recursos de carácter administrativo que foron recitados polo Executivo Central e, polo tanto, o que acordamos foi recorrer ante o Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, que é o órgano jurisdiccional onde temos, por razón de territorialidade, que interpoñer o recurso, recurrir á decisión do Goberno Central de dar carácter oficial tamén o topónimo ría do Eo. Bueno, os argumentos xurídicos son varios, por resumir o principal, a Lei 10/2015, que fala do patrimonio cultural inmaterial, pois di que hai que salvagardar este patrimonio cultural inmaterial e, sin ninguna dúbida, o é un topónimo que tiña séculos de antigüedade. A Comisión de Toponimia de Galicia considera que o Estado contradía os informes oficiais do propio Instituto Xeográfico Nacional. Por lo tanto, imos seguir defendendo, nos toca ahora, despois de ser rexeitados os recursos de carácter administrativo, nos órganos jurisdiccionais, a única denominación. Decía ao principio que aquí non estamos solos, ni moito menos. A Diputación de Lugo, a Real Academia Galega, a Universidade de Santiago de Compostela, expertos da Universidade de Santiago de Compostela, o Concello de Ribadeo, o Consello de Cultura Galega, apoian a Xunta na interposición deste recurso que hoxe decidiu o Consello da Xunta de Galicia. Cambiando de consellería, hoxe avaliamos un informe da Consellería de Facenda onde se acredita que a economía galega está a recuperarse da pandemia antes e mellor en canto a porcentaxes que o conxunto de España. No 2022, antes de que rematara o ano pasado, recuperamos o PIB que tiñamos antes da pandemia. Esta recuperación a nivel do conxunto do Estado non se vai a calzar polo menos de xeito inmediato, hasta o segundo ou terceiro trimestre, según as estimacións. Darles algún dato concreto máis. A economía galega medrou un 3,8% no 2022, que son 2 décimas por riba do que preveía o Instituto Galego de Estadística, e o emprego aumentou un 2,2%, casi 22.000 postos de traballo foron creados. Isto fixo que superásemos o número de empregos que había a tempo completo antes de que empezara a pandemia. O sector do comercio foi o que tuvo que ver máis con este medre, xunto con transporte e hostelería subiron un 5,1% e o das comunicacións subeu, por exemplo, un 3,6%. Xa digo, avaliamos estes bons datos en comparación cos datos a nivel estatal. Cambiando de departamento, Vicepresidencia Segunda, a proposta da Vicepresidencia Segunda, o Consello aprobou o 5º Plan Director da cooperación galega, que ten un período temporal desde este ano 23 ata o ano 26, e que é a folla de ruta, igual que os 4 anteriores, para marcar o que vai facer en cooperación galega, cooperación exterior, a Xunta de Galicia nos vindeiros 4 anos. Aprobou no Consello da Xunta de Galicia e agora se vai remitir ao Parlamento para a súa posterior e definitiva aprobación. A prioridade é a mesma que nos últimos plans, que é avanzar nos obxectivos de desenvolvemento sustentable que están na Xenda 2030, e o que facemos tamén é marcar os países que teñen prioridade, e que van ser Bolivia, Ecuador e Perú, República Dominicana, Guatemala, Salvador, Honduras e Nicaragua, e en África, Mozambique, Cabo Verde e Guinea-Bissau. Serán os países donde prioritariamente actuará a cooperación galega. Isto o di o Plan Director e, ao mesmo tempo, tamén, xunto co Plan Director, se aproba o Plan de Actuación para este ano 2023, que é o primeiro dos 4 plans de actuacións deste Plan Director. Fai falta aprobalo para poñelo xa en execución. Ten 9 millóns de euros de orzamento, que é un 14% máis que o ano anterior, cumprindo o compromiso coas ONGs galegas, despois dunha baixada importante que hubo
Nos anos de máis crisis, o compromiso era seguir aumentando en porcentaxes importantes unha vez que os orzamentos foran medrando, e este ano elevamos a varios, volvimos a cumprir o obxectivo e medra un 14%. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, aprobamos as axudas para festivais de música e artes escénicas para este ano 2023. Bueno, saben que contamos cun elevado número e tamén de elevada calidad de festivais de música e de artes escénicas en Galicia, que teñen máis carácter anual, que teñen, ademais da vertiente cultural, tamén son un reclamo e cada vez máis un reclamo turístico, atracción de visitantes importante, por lo tanto, a Xunta de Galicia quere seguir apoiándose, hoxe aprobamos as axudas para este ano que aumentan, ademais, nun 5% respecto á anterior edición. Son casi 600.000 euros, 575.000 euros os que a Xunta de Galicia vai a dedicar a axudar a celebración de festivais de música e artes escénicas. Van dirixidos a certames que, polo menos, que teñan unha certa consolidación, que xa leven como mínimo 2 edicións xa celebradas e, polo tanto, teñan unha consolidación. Esos son, primeiro, requisito para apoialos. Tamén teñen que ser espectáculos que sexan de pago, é dicir, non se apoian espectáculos directamente gratuitos e que tamén teñan como mínimo un 30%, cando son varios artistas, un 30% como mínimo teñen que ser artistas que traballen en Galicia, artistas galegos, que exerzan ademais o seu traballo de cotío en Galicia. Se van financiar como máximo, outro requisito máis, 16 festivais de música. É algo que ademais nos pide o sector, acordámoslo con eles, e ten a súa lógica, porque se se amplía moito a vano, as axudas realmente non son significativas e non axudan e fomentan a celebración destes festivais e, polo tanto, se pon como máximo o número que se van a apoiar 16 para intentar que ese cofinanciamento realmente sexa efectivo. Cambiando de Consellería, Consellería de Infraestructuras, saben que estas últimas semanas estivemos aprobando a execución dunha serie de aparcamentos e aparcadoiros disuasorios que cada vez se reclama máis polos usuarios, ou se aprobamos un máis a execución do novo aparcadoiro disuasorio, 71 praza de estacionamento no entorno de Pontevedra, concretamente na contorna da Estrada Vella entre Marín e Pontevedra. Son 500.000 euros, nas inmediacións hai 4 paradas de autobús que comunican Pontevedra basicamente coa zona do Morrazo, precisamente por isto a intención, recorden, estes aparcadoiros é poder facilitar ou ben que se comparta coche ou ben que estén cerca de outros medios de transporte que eviten ter que utilizar o coche, pero que o coche se pode deixar cerca. Neste caso se cumplen esas condicións, 500.000 euros, digo, 71 prazas, ademais de puntos de recarga de vehículos eléctricos, e, ademais, concretamente se enmarca dentro da transformación en profundidade que se está facendo a Xunta de Galicia da Estrada Vella entre Marín e Pontevedra, que en total son 9 millóns de euros que se van a invertir. Este aparcadoiro formaría parte deses 9 millóns e a intención é que as obras poidan comenzar cando acabe o verán deste ano. Cambiando de Consellería, Consellería de Medio Ambiente, aprobamos a concepción final antes de que remate o prazo que é 31 de decembro para que os concellos instalen o quinto contedor e, polo tanto, poidan facer esa separación, o contedor de cor marrón, esa separación de materia orgánica, vai ser obligatorio, polo tanto, as administracións o que teñen que facer, e, polo tanto, fai a Xunta de Galicia, é poñer todos os medios para que esa instalación de contedor marrón despois poida ter unha trayectoria, ese residuo orgánico é un tratamento axeitado. Hai que facer non só facilitar a recollida, tamén o transporte, o tratamento de materia orgánica do quinto contedor. Se empezaron a facer unha serie de actuacións, algunhas rematada, outras en marcha e outras se farán durante este ano, para cumplir ese obxectivo que, como digo, ten que estar realizado o 31 de decembro. Por tanto, isto é un conxunto de actuacións que foi o que hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia. Digo, algunhas estaban executándose e outras hai que executalas. Son, ao final, 40 millóns de euros e o 31 de decembro estará cumprido ese obxectivo que marcou a Xunta de Galicia, que a maioría que os concellos galegos conten cunha planta de biorresiduos ou de tratamento de biorresiduos ou ben de transferencia para chegar a esa planta de tratamento a menos de 50 kilómetros de distancia. Iso incluye, que foi o que se aprobamos no seu conxunto, 4 centros de tratamento de biorresiduos, un en Cerceda, outro en Cervo, outro en Verín
e outro en Vilanova de Arousa, e 13 plantas de transferencia. Todo isto ten que estar executado antes de final de ano e o estará con ese investimento conxunto de 40 millóns de euros. Consellería de Economía, a proposta da Consellería de Economía, hoxe autorizamos unha liña de axudas nova para que concellos e comunidades enerxéticas poidan reducir as súas facturas en enerxía. Imos destinar 500.000 euros. En principio son ampliables, é a primeira vez que se establece esta liña de axudas e, polo tanto, veremos a súa aceptación, pero 500.000 euros ampliables para que os concellos poidan contratar servicios técnicos que lles propoñan medidas de actuación para aforros enerxéticos e tamén para fomentar que uns concellos unan con outros e facer compras centralizadas de suministros enerxéticos e poder obter un mellor precio. Por tanto, serían traballos de consultoría para que todas estas medidas novedosas se poidan facer. Isto serían 500.000 euros. E despois, as comunidades enerxéticas que se están constituídas ou se queran constituir, tamén teñen unha serie de gastos e de tramitacións e de asesoramentos. Destinamos axudas para que o poidan facer por valor de 100.000 euros, tamén ampliables en función da demanda. Outro acordo, tamén a proposta da Vicepresidencia Primeira, ten que ver coa adxudicación do contrato para adquirir un computador cuántico con destiño ao Centro de Supercomputación de Galicia. Bueno, Galicia quere estar, levamos tempo co polo de tecnoloxías cuánticas, querendo estar á vanguarda dunha tecnoloxía que, sin ninguna dúbida, vai ter moitísimo, xa o está tendo, pero no futuro vai ter moitísimo desenvolvemento en canto a cálculo de operacións matemáticas, moitísimo máis rápida que os ordenadores tradicionais e actuais, os que están instalados en moitos sitios, e que está cada vez a ser máis demandado polas empresas. Por tanto, hoxe dimoslle o visto bo a adxudicación por 14 millóns de euros dun computador cuántico para o Centro de Supercomputación de Galicia. O adxudicatario vai ser a firma Fujitsu, vai supoñer, cando este instalado, que teñamos aquí en Galicia un dos ordenadores cuánticos máis potentes de Europa e, a día de hoxe, o máis potente dos que van funcionar en España. Digo, a adxudicataria da firma Fujitsu, aparte da instalación do propio ordenador, ten unha serie de compromisos anexos que terían que ver con desenvolver actividades formativas nas universidades e empresas para que poidan aproveitar todas as potencialidades deste ordenador, elaborar proxectos de I+D con outras entidades galegas e tamén estudiar que industrias que agora mesmo non se están beneficiando desta tecnoloxía cuántica o poden facer e, por lo tanto, fomentar o seu uso unha vez que temos este recurso que supón un esforzo económico importante. Na práctica, xa digo, son moitísimas as posibilidades de programar os recursos que necesita unha fábrica, mellorar a eficiencia enerxética de prácticamente todas as instalacións industriais, entender o comportamento das moléculas e, polo tanto, tamén de moitos procesos químicos que utilizan moitas industrias en Galicia. Digo que as posibilidades, os expertos así o indican, dun ordenador cuántico máis desta potencia son infinitas e, sobre todo, as súas aplicacións prácticas nas industrias e nas universidades. Consellería de Medio Ambiente, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, o sea, a Consellería da Xunta de Galicia autorizou destinar casi 6 millóns de euros á construción dun apartadoiro ferroviario da Plisán, que tanto como facer unha conexión ferroviaria da Plisán, que queremos que este concluído antes de que remate o ano 2025 e que vai permitir que 3 trens lanzadeira operen diariamente co Porto de Vigo e que todas as empresas que se instalen na Plisán poidan usar o tren para o suministro de materias primas ou para distribuir os seus produtos hacia donde vai a vía férrea, pero especialmente hacia o Porto de Vigo. Isto é un avance moi importante. A conexión ferroviaria de Plisán, sin ninguna dúbida, vai supoñer un antes e un despois en canto á súa utilización. Isto obligaba a facer un apartadoiro ferroviario da liña férrea que pasa cerca da Plisán, e isto supón 6 millóns de euros, ou se autorizamos o gasto, e antes de que remate o 2025 será unha realidade. Abordamos tamén un informe que presentou a Vicepresidencia Primeira respecto á enerxía eólica mariña e respecto, lóxicamente, á avaliación do Plan de Ordenación do Espacio Marítimo, o POEM, que aprobou esta mesma semana, como saben, o Consello de Ministros. A conclusión, eu mesmo
viñen dicindo algunhas declaracións e outros membros da Xunta de Galicia é que a eólica mariña ben plantexada é beneficiosa para Galicia e, polo tanto, hai que ser moi rigurosos e escoitar a todo o mundo agora de dar os pasos para a súa implantación. Por lo tanto, avaliado este informe, o que pide a Xunta de Galicia, hoxe mesmo, en aproximadamente unha hora, o vicepresidente primeiro terá unha reunión, haberá unha sesión do Observatorio de Eólica Mariña. O que solicitaremos e a postura da Xunta de Galicia é que o Goberno Central aclare e justifique técnicamente as zonas que se elixiron, é dicir, as zonas que se delimitaron, porque entendemos que non están suficientemente justificados dende o punto de vista técnico estas decisións. É imprescindible, en beneficio de todos, que haxa argumentos sólidos e que haxa estudios dos caladoiros, estudios moi pormenorizados que garantan que non se vai ver afectada a actividade pesqueira. E, polo tanto, queremos que o Goberno Central, que foi quen fixo a delimitación, ten que explicar as razóns para esa delimitación. Vemos, ademais, que coa información que se nos facilita non se recolleron unha parte importante das alegacións que nestes 2 anos, desde que empezou este proceso, se foron presentando dende o Observatorio de Eólica Mariña. É certo que, ademais, este proceso, en todo caso, tiña que empezar. Levamos moito retraso xa, unha década con respecto ao resto de Europa. Estamos fabricando en Galicia, como saben, aeroseradores para moitas instalacións eólicas mariñas que están funcionando en moitos sitios de Europa, e aquí todo indica que, porque ademais tampouco o acordo do Consello de Ministros dá moitos prazos e moitas concrecións sobre todo o proceso que hai que facer a partir de agora, pero o que din os expertos é que ata finais desta década, no mellor dos casos, non estarían funcionando estas instalacións. Por lo tanto, xa chegamos tarde, esta primeira delimitación ten moitísimas cousas, na nosa opinión, que mellorar. Ademais, hai uns temas de inseguridade xurídica evidentes que tamén os avaliamos. O propio POEN, na súa aprobación, na aprobación do Consello de Ministros, di que a vixencia do plan ten como límite ata o ano 2027. Por lo tanto, tendo en conta, como acabo de dicir, que as primeiras instalacións estarían funcionando non antes de finais de década, pois o estarían facendo amparadas nun POEN que xa non ten vixencia. E, por lo tanto, isto crea moita inseguridade xurídica e non se entende moi ben porque se lle dá só esa vixencia sabendo que a efectividade práctica non se vai producir ata como mínimo 2 ou 3 anos despois. Xa digo, se vota en falta información moito máis detallada dos caladoiros, hai unha delimitación moi xeral, por lo tanto non é fácil saber a súa afectación. E o que queremos son esas concrecións para poder facer unha avaliación. Xa digo, creo que nin é bo facer unha delimitación sin concrecións, nin en canto á propia delimitación, nin en canto aos pasos que hai que dar a partir de agora, cando van a ser as subastas, en que condicións, que requisitos se van a pedir, pero tampouco son boas as posturas maximalistas que din que en ningún caso vai ser ninguna circunstancia pode haber instalacións de eólica mariña, porque creemos que ben plantexado é unha oportunidade para Galicia e, de feito, había unha proposta de instalación dunha plataforma experimental fronte ao Porto da Coruña para testar estes efectos e precisamente para despexar moitas incertidumes que agora mesmo se poden estar producindo. Teño que dicir que a día de hoxe non temos ninguna constancia oficial de se o Goberno Central autoriza ou non autoriza, e, polo tanto, necesitamos tamén esa certeza, porque ademais hai unha industria potente en Galicia que sigue medrando para fabricar componentes de eólica mariña, proxecto de Navantia e Windar con Iberdrola. Nervión acaba de adquirir, como saben, as instalacións da fábrica das Somozas para seguir producindo, por tanto, que hai oportunidades de traballo, oportunidades de desenvolvemento en Galicia e, por tanto, queremos facer as cousas moi ben. O noso mar creemos sinceramente que ten espacio potencial para ser fonte de riqueza pesqueira e marisqueira. Isto é o fundamental, pero tamén para ser fonte de riqueza enerxético e que todos os usos ben plantexados e con concrecións e sen incertidumes deberían ser compatibles e, dende logo, a Xunta de Galicia vai velar para que así sexa. E o que a representación da Xunta de Galicia, co vicepresidente primeira cabeza, vai plantexar no Observatorio de Eólica Mariña é que deberíamos ter unha xuntanza canto antes co Ministerio para aclarar todas as dúbidas e as inconcrecións que atopamos neste documento que aprobou o Consello de Ministros esta mesma semana. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Educación, tomamos un acordo que, dende logo, ten un interés directo para
665 en número exacto de profesores técnicos de formación profesional que resultaron directamente afectados e discriminados por unha normativa estatal que estableceu que estes profesores, este corpo de profesores, debía integrarse no corpo de secundaria, pero só se tiña un grado universitario. Isto se producía con respecto de ao redor de 1.000 profesionais, pero había 665 que non podía facer esta integración e, polo tanto, facendo o mesmo traballo que estes que se integraban, iban a ter menores retribucións. Por tanto, o que aprobamos é crear un complemento salarial para compensar os 665 profesores técnicos de FP que estaban afectados por esta discriminación derivada dunha normativa estatal. Ao final van recibir 147 euros máis o mes, que era a diferencia que se produce no salario con esta medida, ademais dos 1.000 docentes que sí que teñan grado universitario, que xa van percibir tamén na Xunta de Galicia o seu complemento dende o principio. A previsión é que o proceso de integración destes 1.000 profesionais que sí que teñen o grado universitario se complete no mes de marzo e que o complemento que os aprobamos para os outros 165 se empezar un proceso despois desta aprobación e que poidan empezar a cobrarlo a partir do mes de setembro. En total, serían 1,5 millóns de euros para estes 665 e 2,5 millóns de euros para os 1.000 docentes que tiñan a titulación a maiores das retribucións que tiñan a toda agora. Consellería de Medio Rural propuso e o Consello aprobou dúas liñas de actuación, unha por 18 millóns de euros de axudas para que os concellos poidan realizar melloras nos camiños rurais. Esta é unha axuda que xa se viña producindo outros anos. Son labores de ampliación ou mantemento dos camiños de acceso a núcleos rurais de población, e en Galicia, como saben, hai moitos. Se subvenciona ao 100% dos custes de execución destes camiños e, como moito, cada concello pode solicitar 3 proxectos. É unha liña nova para arranxar camiños en concentracións parcelarias. Hai camiños, sobre todo concentracións parcelarias, que xa levan tempo executadas, non son accesos a núcleos de población, pero sí que dan acceso a parcelas, polos que é necesario pasar, sobre todo maquinaria, para acceder ás parcelas e poder traballar. Se estaban deteriorando en algúns casos, sobre todo as máis antiguas, e hoxe aprobamos un plan extraordinario para arranxar estes camiños por valor de 6 millóns de euros. En total, nestes últimos 5 anos, se destinaron máis de 100 millóns de euros, 104 millóns de euros, a axudar os concellos para estas actuacións de arranxo, sobre todo de camiños que dan acceso a núcleos rurais dos seus términos municipais. Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos, e con isto completamos, o último que faltaba dos 7 parques naturais de Galicia, aprobamos o plan de xestión do Parque Natural das Fragas do Eume, que é un dos bosques atlánticos mellor conservados de toda Europa. Esta folla de ruta, porque ao final o plan de xestión do parque é unha folla de ruta que di as actuacións que se van facer na Xunta de Galicia nos próximos 10 anos neste parque para garantir a súa preservación e a vida das especies singulares que neles habitan. Ao final é un equilibrio entre a conservación dos recursos naturais e as actividades socioeconómicas e a presencia humana que ordenadamente se pode producir nestes parques. Son o investimento que aprobamos neste plan de xestión para os 10 anos total é de 8,5 millóns de euros. Si sumamos os que, xa digo que este último que se aproba dos 7 parques que existen en Galicia, son 70 millóns de euros en total os que aprobamos para actuacións nos 7 parques naturais, 8,5 no último que faltaba das Fragas de Eume. O plan céntrase en 4 aspectos: protexer os valores naturais e culturais deste espacio, como decía, promover a investigación sobre as especies e sobre todos os recursos que están neste parque natural, establecer novas medidas de xestión de uso público para favorecer unha presencia ordenada de visitantes e, por suposto, manter as instalacións que existen neste parque. Son moitas medidas as que están, por detallarles algunhas. Bueno, primeiro, seguir adquirindo superficie de titularidade pública. Neste parque, hai que decir, unha das singularidades que ten é que o 80% dos terreos das Fragas do Eume son terreos privados e, por lo tanto, unha das medidas que ten este plan é seguir adquirindo destas máis privadas terreo para que esa propiedade da Xunta de Galicia, por lo tanto, pase a titularidade pública e se poida actuar con máis flexibilidade e máis rapidamente. Tamén establecer un catálogo da flora e da fauna autóctona e da invasora, que tamén existe, para intentar erradicala, ir sustituindo paulatinamente masas de eucaliptos por masas de frondosas e tamén un plan de emerxencias e evacuación, que sería o primeiro, non existe a día de hoxe, o primeiro que tería este espacio natural. Xa digo
Faltaba este para completar os 7 plans de xestión e os aprobamos o das fragas do EUME por, en Vicencia de Zanos, un importe de 8,5 millóns de euros. E último bloque de acordos referidos á Consellería de Sanidade son 3 acordos. O primeiro ten que ver coa aprobación que fixo hoxe, igual que fixemos respecto a outras oposicións de outras consellerías en consellos anteriores, hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou o calendario de exames para resolver a cobertura de prazas convocados por esta consellería. Son 5.700 prazas convocadas este ano. 3.870, que é o 68%, prazas por concurso oposición, 1.815 por concurso de méritos, é dicir, sin fase de oposición, e abrangue a 65 categorías, prácticamente a todas as que ten a sanidade pública en Galicia. O obxectivo, igual que nos outros casos, é reducir a taxa de temporalidade que existe nos Sergas e deixala por debaixo do 8%. Das 3.870 prazas que se van convocar polo sistema de concurso-oposición, o 45% son para enfermería, 1.726, pero tamén hai 155 para médicos especialistas e 150 de médicos de familia, 306 de celadores, o resto de persoal de servicios. Tanto, estas son as prazas que se van a convocar e hoxe o que fixemos foi aprobar o calendario de exámenes. Empezarán no mes de xuño deste ano e rematarán as últimas probas en febreiro de 2024. Empezaremos, poden consultalo con detalle despois na referencia, vos dais algún dato agora. As primeiras probas empezarán no mes de xuño, se destinarán a enfermeiros que xa traballen en institucións sanitarias e a outras 10 categorías como inspectores médicos, licenciados en farmacia, ciencias químicas. En novembro, na primeira semana, se examinarán os técnicos en cuidados auxiliares de enfermería e o personal de servicios xerais. Na terceira semana de decembro, a quenda de 41 categorías de facultativos especialistas e en febreiro de 2024, rematando, se convocarán as outras 11 categorías que estaban sin convocar. Serían o resto de enfermería, terapeutas ocupacionais, técnicos de imaxe e radioloxía. En definitiva, todas as que quedan, xa digo, empezarían en xuño e rematarían en febreiro do 24, co detalle que está na referencia que poden consultar. E, ademais, isto sería para as plazas que exixen unha parte de oposición, é dicir, cando se celebrarían os exámenes. Despois, o concurso de méritos, tanto para as plazas que só é concurso de méritos como o concurso de méritos que hai que desenvolver en paralelo na fase de concurso-oposición. Este mes de marzo sairían publicadas as listas de admitidos, empezando por enfermería e médicos de familia, e a intención é que todos os concursos de méritos estén resoltos no mes de outubro deste ano, empezando dando prioridade a enfermería e médicos de familia. O segundo dos 3 acordos de sanidade ten que ver coa adquisición de vacinas para a campaña da gripe. Os autorizamos destinar máis de 10 millóns de euros a adquisición de 890.000 doses da vacina antigripal para a próxima campaña de vacinación. Se divide en 2 grupos, 218.000 doses vacina especial para os grupos máis vulnerables, que son maiores de 80 anos ou maiores de 60 que vivan en residencias. Adquirimos 83.000 doses máis que na campaña do 22 para estes colectivos vulnerables. E despois 670.000, 4 cepas da gripe para o resto dos grupos, que non son os máis vulnerables, pero son obxectivo nas campañas de vacinación da gripe, que son nenos entre 6 meses e 5 anos, maiores de 60 ata 79, en xeral, ou persoas que estén en grupos de risco, sanitarios, embarazadas, enfermos crónicos. Bueno, a campaña anterior tivo unha gran resposta por parte da cidadanía. O obxectivo era que se vacinaran o 75% dos maiores de 65 anos e se vacinaron casi o 77%. E tamén se inmunizaron máis da metade dos nenos entre 6 meses e 5 anos. Aquí non hai datos de comparación porque era o primeiro ano que se abría a campaña a este grupo de idade, pero eu creo que esa porcentaxe é importante. Recordo, ademais, que como medidas de fomento da vacinación, ademais, en paralelo á gratuidade das escolas infantís, é necesario que os nenos e nenas que se matriculen teñan a vacinación de acordo con o calendario vacinal infantil da Xunta de Galicia. Sen ninguna dúbida, isto é unha medida tamén de fomento da necesaria vacinación. E tamén acordamos adquirir 55.000 doses da vacina do neumococo, que protexe fronte ás complicacións da meningite ou da neumonía. É unha vacina máis potente e que ofrece máis memoria que a vacina actual e vai destinada a maiores de 65 anos ou adultos que estén en algún grupo de risco. Aquí non hai campaña de vacinación, se poden vacinar en calquer momento ao longo do ano.
E estes son os 3 acordos, 2 de vacinas e outro ten que ver coa cobertura das prazas de sanidade, a aprobación do calendario que lles decía. Estes son os asuntos máis importantes e quedo á súa disposición para as preguntas que desesen facer. Bos días. Eu quería preguntarlle, seguindo co tema sanitario, unha convocatoria que facía o CEMS de folga que lle dá un prazo de 40 días á Xunta para resolver atender as súas demandas e por outra banda tamén en materia sanitaria e infraestructuras o tema do aparcamento do clínico. Había unha reunión agora entre o alcalde e a conselleira, pois quería saber un pouquiño a proposta que leva a Xunta a esa reunión e saber se a que fixo o candidato do Partido Popular en Santiago se é viable ou non, tal como di o Concello de Santiago en vista do proxecto de ampliación do Chus. Gracias. Sí. Bueno, respecto á primeira pregunta, mire, respetando, por suposto, a capacidade e o dereito de calquer sindicato a plantexar unha folga e a plantexar as súas reivindicacións, eu creo, primeiro, eu prefiro falar de propostas que falar simplemente de que se vai convocar unha protesta e se dá un ultimátum. Creo que queda moito tempo para falar, pero para falar con todo o mundo. Eu quero recordar que este sindicato non está na mesa sectorial, na que si hai representación de todos os sindicatos que abranguen o sector sanitario, xente nesta mesa onde se falan todas estas cousas e onde se acordaron moitas das medidas, non as vou repetir agora, que foi aprobando o Consello da Xunta de Galicia, que vostedes coñecen a través das rodas de prensa e a través de declaracións da Xunta de Galicia e mesmo das representantes que estaban nesa mesa sectorial e as foron avaliando desde as cantidades para que os médicos que asumen as sendas de compañeiros, a carreira profesional, os contratos fixos de 3 anos, as plazas por concurso, xa digo, son moitas e vostedes as coñecen. Por lo tanto, creo que non é bo dar ultimátums, nin é bo ter posturas de ou se fai isto así ou se plantexa unha folga. A parte de algunhas medidas que coñezo polo que manifestaba este sindicato e que, tamén haberá que falar na mesa sectorial que lles parecen, de logo a postura da Xunta de Galicia. Digo porque vin que se plantexaba pechar puntos de atención continuada, facer concentracións. Desde logo a Xunta de Galicia a súa intención é manter a estrutura e o asentamento, por tanto a prestación de servicios no territorio. Non estaríamos de acordo con este tipo de plantexamentos que en todo caso creo que deben ser falados na mesa sectorial e así imos facer e eu invito a este sindicato a que tamén se adira aos acordos que se vayan tomando polos representantes de todos os traballadores do sector sanitario. Respecto a outra pregunta, si efectivamente vai haber unha reunión agora, non mudou a postura da Xunta de Galicia. Hai que facer un estudio de mobilidade, o Concello de Santiago non o quere facer, fará a Xunta de Galicia e veremos o que sale de aí. Isto tamén me vale para respostar a pregunta que me facía sobre se a proposta do candidato do PP é viable ou non é viable. Bueno, verémolo en función dese estudio de mobilidade, donde é mellor emplazar ese aparcamento, que características debe ter, e despois falaremos da financiación. Eu recordo que a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Sanidade, basicamente o que fai hospitais e fai atención sanitaria. E cando se encarga de outras infraestructuras relacionadas coa atención sanitaria, normalmente pide e obtén a colaboración dos concellos. Por tanto, vamos a ver que é necesario, a partir de aí vamos a ver como se establecen as colaboracións e realmente que parcela idónea. Aquí se trata de acertar e iso que se vai transmitir ao alcalde de Santiago. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Quería plantexarlle dúas cuestións. Unha é referida á reunión, ao primeiro contacto que será o luns en Asturias co comisario do Corredor Atlántico. Quería saber, queríamos confirmar se vai asistir vostede, cales son as prioridades que leva Galicia ou se é un contacto máis técnico. E a segunda se refire á plataforma experimental, onde o delegado do Goberno en Galicia daba por pechado o tema, asegurando que vostede era consciente de que esa plataforma experimental afectaba medioambientalmente. Gracias. Mire, respecto á primeira, non vou ir entre outras cosas porque non fun convocado. Isto foi convocada a conselleira competente, a conselleira de Infraestructuras,
nunha reunión que decidiu de principio a fin o comisionado, que non digo que non, en fin, nos pedíamos que tivera iniciativa, por lo tanto, activo, vai facer esa reunión despois de pois casi mes e medio, falaba dunha reunión de alto nivel, bueno, ao final é quen decide o formato e os asistentes. Vai haber unha serie de representantes empresariais e se decidiu, dende o comisionado, por lo tanto, do Ministerio de Fomento, que os que estiveran presentes, foron os que se convocaron, foran os respectivos conselleiros competentes non só das 3 comunidades autónomas que fixemos o CUMI aquí en Santiago, sino de todas as que abrangue o Corredor Atlántico. Mire, eu non podo criticar, despois de pedir que se tome iniciativa, que se faga esta reunión, pero evidentemente non é o que necesitamos, ou polo menos non é exclusivamente o que necesitamos e demandamos. Eu, despois de ter coñecemento desta intención, é certo que a convocatoria recibimos esta mañá para unha reunión que se vai celebrar o luns, eu tamén pediría que estas cousas se fagan con un poquinho máis de antelación por motivos evidentes, sempre estamos con esta precipitación respecto a este asunto que non creo que se sabó, pero en todo caso me puse en contacto co presidente de Asturias e co presidente de Castela e León e os tres estivemos de acordo en que nos queremos falar do que foi o obxecto do cumio, do Corredor Atlántico, pero especialmente e especificamente do Corredor Atlántico Noroeste, que era o que dentro do deseño que xa coñecíamos se quedaba fora e, por lo tanto, se o plantexamento e o comisionado vai falar do Corredor Atlántico en xeral e, ademais, vai falar cun nivel político que mismo decidiu, nos parece ben, pero nos parece insuficiente. Por lo tanto, nos dirixiremos outra vez conjuntamente os tres á ministra de Fomento e decimos que queremos unha reunión dos 3 presidentes autonómicos na que, por suposto, pode estar, ou debería, creo, debería estar presente o comisionado e, por suposto, que a ministra estime convinte e ela mesma para falar especificamente do Corredor Atlántico Noroeste, que foi o que nos preocupaba porque era o que se quedaba fora dun deseño que, se sigue tratando a nivel global, se dilúe a cuestión que lle interesa a Galicia especificamente, non só a Galicia, pero eu falo en nome de Galicia, que é a conexión coa zona noroeste, que é a que evidentemente está en perigo. E respecto á segunda pregunta, mire, eu estou sorprendido, non lles quero aburrir cun relato dunha reunión, pero que, ao final, as declaracións do delegado do Goberno obligan. Eu estuve, como saben, coa vicepresidenta do Goberno, con Teresa Rivera, acompañado polo vicepresidente primeiro, alá polo mes de novembro do ano pasado, falamos deste tema, e eu lle comuniquei naquel momento que recibíramos un correo electrónico sen firma dicindo que a plataforma experimental que propoñía a Xunta de Galicia podía ter algún problema, ela dixo que creía firmemente en que era necesario que esa plataforma experimental fora para adiante, eu creo tamén, porque se poden testar sobre o terreno moitas cousas, e que eso tiña que ter unha solución. Ela mesmo fixo declaracións, tivemos unha rol de prensa conxunta, donde se falaba de que aquilo tiña que ter unha solución, que estaba de acordo en que se fixera esa plataforma experimental, e pouco tempo despois tomaron un acordo donde decían que as plataformas experimentais se podían poñer fora das zonas de delimitación, fora dos POEN, precisamente porque eran experimentais, sempre cando cumpriran as normativas necesarias, a normativa especialmente autonómica. Por tanto, o que estamos facendo, o que tramitamos, a día de hoxe, eu non teño ningunha resposta específica do Ministerio sobre se a podemos poñer ou non. Por tanto, me sorprende moitísimo as declaracións do delegado do Goberno que foron inmediatamente desmentidas pola vicepresidencia, naquel momento nesa rolda de prensa e nos acordos que adoptaron despois dicindo que as plataformas experimentais podían facerse fora das zonas dos POEM. Por tanto, de verdade que se o Goberno Central considera que temos constancia oficial polo que falamos naquela conversa e por aquel papel sin firma, pois, en fin, creo que non se están tomando este tema coa seriedade e co rigor que se necesita para que salgan ben as cousas, e iso se refería un pouco ao informe do Consello de Xunta de Galicia do que lles din conta. Presidente, sobre a alianza de Nagas e Reganosa, quería preguntarlle se Galicia, digamos que tivo voz e voto na decisión desa alianza e a partir de agora, unha vez fusionados, vai ter voz e voto nas decisións empresariais que se adopten. Sí, bueno, como saben, a Xunta de Galicia forma parte do Consello de Administración de Reganosa e, por lo tanto, avaliamos moi ben
este acordo antes de dar o noso consentimento, que en todo caso é un consentimento condicionado, porque debe ser ratificado pola Xunta Xeral de Accionistas da Sociedade e a Xunta de Galicia non o ratificará a non ser que Enagás adquire unha serie de compromisos. Este mesmo sábado terei unha reunión aquí en Santiago co máximo responsable de Enagás, donde lle plantexarei directamente os compromisos que a Xunta de Galicia necesita e solicita para dar o seu visto bo definitivo a este acordo, e que pasan sobre todo por asegurar que o que parecía que iba a suceder, que era que nos quedáramos illados do hidroducto que se estaba plantexando, se garantice que eso non vai suceder, e, polo tanto, esa é a razón deste acordo e esa é a razón de que a Xunta de Galicia lle dé o seu consentimento. Por lo tanto, eu plantexarei ao CEO de Enagás esta necesidade e, en función da súa resposta, daremos ou non o visto definitivo na Xunta Xeral de Accionistas, logo dese visto bo que dimos, condicionado a que isto se produza. Se é así, o Consello da Xunta de Galicia ratificaría ese acordo e despois daríamos ese visto definitivo que, xa digo, que é un bo acordo se realmente nos sirve para garantizar que esa enorme potencia que se adivina que vai existir en Galicia respecto ás fabricación do hidróxeno, ese hub do hidróxeno que ten que ser Galicia, que ten moitísimo futuro, ten que garantir que teña as redes de distribución suficientes. E, por lo tanto, se é así, creo que Galicia claramente sale ganando. Boa tarde, presidente. Ve ético que a xerenta do Sergas sexa irmán do xerente da patronal da sanidade privada cando os hospitais privados teñen contratos ou concesións millonarias que a Xunta de Galicia? Gracias. Sí, mire, o que non vería ético é ningunha actuación da xerente do Sergas e de calquera persoa que traballe na Xunta de Galicia, máis se ten un cargo directivo, que non fora absolutamente obxectiva con independencia de calquera outra circunstancia, incluídas familiares. Creo que non se pode facer un nomeamento ou deixar de facelo exclusivamente en razón de quen é ou non é o teu irmán, quen é ou non é o teu familiar, se queda garantizada a independencia na túa actuación. E creo que neste caso, se non seguiría no seu cargo un solo momento, creo que esa independencia queda garantizada e, polo tanto, o nomeamento sigue en vigor. Bos días, presidente. O Goberno andaluz aprobou un decreto que permite concertar a sanidade, a atención primaria. Quería preguntarlle como ve o acordo e se pensa que é un camiño posible para a sanidade galega no futuro. E logo, sobre o tema do ordenador cuántico, non sei se terá algún dato para precisar un pouco a potencia da máquina, non sei se se pode comparar ou se hai algún número. Gracias. No, pero non o teño aquí, pero seguro que na referencia hai máis datos sobre iso. O que lle podo dicir, que decía cando daba conta do acordo, é que o que ten máis potencia de España debe estar entre os 3 ou 4 con máis potencia en Europa. A partir de aí, as súas posibilidades, sobre todo a magnitude, comparando cos ordenadores tradicionais, que xa son moi potentes, pero é que parece ser que a tecnoloxía cuántica, según dían os expertos, é unha diferencia abismal con respecto ao que coñecemos a día de hoxe. Todos esos datos os podemos facilitar sin ninguna dúbida. A primeira pregunta, non coñezo exactamente o que vostede decía, que salen nos medios de comunicación, ese plantexamento que fai a Xunta de Andalucía, pero non é a nosa intención. Creo que o modelo de atención primaria da sanidade pública que plantexa a Xunta de Galicia é o que hai que manter e polo que imos loitar. Por iso temos tanto empeño en ter os médicos necesarios para poder prestar esa asistencia sanitaria pública na primaria, que para Galicia é o modelo que vale, un modelo, ademais, complexo pola nosa dispersión territorial e polo número de centros de saúde que existen no noso territorio, pero o que queremos preservar, eso me referí un pouco antes coa petición que facía o sindicato convocante da folga, queremos que o asentamento actual sexa o que se manteña e no modelo actual de prestación dende a sanidade pública. Dende logo, a concertación da primaria non é algo que a día de hoxe contempla a Xunta de Galicia. Boas tardes. Eu quería preguntar, insistindo na ordenación da eólica mariña, vostede dixo que a Xunta non opinou porque non se lle permitiu opinar, pero a Xunta presentou alegacións, contestou a preguntas sobre esta cuestión, así que quería preguntarlle por que vostede di que non puido participar nese proceso, se houve alegacións, se respostas a algunhas cuestións. E, por outra parte, seguindo co tema sanitario, anotáronse, segundo os datos do Sergas, unha vintena de médicos para esta bolsa de voluntarios
que se anunciaba para a área de Pontevedra, para os puntos de atención continuada, dun total de duns 2.500 que hai para atención primaria. Quería preguntar como considera o resultado, como avalía, se pensa que é suficiente. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, sí, efectivamente, hubo fases de alegacións, fixemos alegacións, creo que ata en 3 ocasións, pero é que nunca recibimos respostas sobre esas alegacións. É o normal, eu creo, ademais vendo que en Galicia se concentra unha parte importante, según esa delimitación, da potencia eólica offshore que aprobou o Consello de Ministros, o normal é que tivera habido un diálogo. Eu reclamei, ademais, así a vicepresidencia nesa reunión a que antes me refería no mes de novembro. Nos mandamos alegacións, nunca soubemos se eran tidas en conta ou non. É o que estamos analizando dende o día de onte, o día de antes de onte que se coñeceu o POEN, se foron recollidas, en que intensidade e con que extensión. Pero é que o normal, habendo ademais un observatorio de eólica mariña aquí que xuntaba o sector da pesca, xuntaba o sector da xeración eólica, xuntaba a Xunta de Galicia como administración, o lóxico é que o nivel que hubiera decidido o Ministerio houbera un diálogo constante. Probablemente moitas reaccións das que estamos vendo agora terían sido distintas, porque a primeira vista, sin saber se o que estábamos plantexando se iba estimando ou non, pois convenderá de que é moi difícil. Eu non digo que non se estimaran o 100% das alegacións, pero é o que estamos vendo agora. O normal nun procedimento de 2 anos, estando aquí concentrada a maior parte da capacidade que hubiéramos tido ese diálogo para intentar consensuar o máximo posible o resultado final. E ese diálogo non existiu, e o que estamos dicindo creo que é perfectamente entendible. Xa digo que opinaremos definitivamente cando o avaliemos definitivamente, para iso era a reunión que vai empezar agora en moi pouco tempo, pero que bo tería sido que nos hubieran dito que pensaban das alegacións, se había que matizar algo, como se podía incorporar. No, as mandamos como que manda as cousas a un casetín de correo. Respecto á segunda pregunta, mire, eu xa dixen cando anunciei esta medida, cando acordou o Consello da Xunta de Galicia, que en principio era para unha situación puntual que se estaba dando nunha área sanitaria concreta, que era de Pontevedra, que nos preocupaba, que facía necesario que a Xunta de Galicia actuara con unha fórmula innovadora, que ademais causou unha serie de reaccións. Eu era consciente de que, ou éramos conscientes de que podía ser unha medida para algúns aceptable, para outros discutible, pero era a única que podíamos tomar nese momento, e, por lo tanto, para esa situación puntual. Bueno, creo que, claro, si o quere comparar con número total, pero que non pretendíamos que o número total ni moitísimo menos, pretendíamos que houbera xente facultativos suficientes que se apuntaran para solucionar o problema puntual que se estaba dando. E, por lo tanto, sendo unha medida novedosa, referíndose a unha zona concreta, creo que é un número aceptable para solucionar o problema que temos a día de hoxe, sí. Boa tarde, presidente. Eu queria preguntar por, onte houve nun colexio de Ourense, neste caso privado, volveu caer un muro por deficiencias detectadas de infraestructura. Recorda o episodio de hai uns meses no que morreu un rapaz. Non sei se a raíz destes dous sucesos ten pensado a Xunta algún tipo de reforzo das inspeccións de infraestructuras educativas. E, por outra banda, sobre unha protesta que houve aquí diante da Xunta hai unhas horas pola mañá dos bateiros da Ría da Arousa, protestaban por as delimitacións das áreas para extraer a mexilla. Non sei, pedían a dimisión da conselleira. Non sei se a Xunta se plantea algún tipo de rectificación ou manter máis algunha reunión próxima con eles, porque previsiblemente van seguir coas protestas. Gracias. Mira, a primeira pregunta, efectivamente, se produceron derrubamento de muros, ademais, na primeira ocasión, coa desgraciadísima circunstancia da morte dun rapaz. Non creo que sexan circunstancias comparables. O de onte foi unha obra que se estaba facendo, que non estaba facendo a Xunta de Galicia, nunha rúa exterior, que provocou daños, provocou esa vía de agua, e ao final do derrubamento, e tamén outros daños, eu medín, en vivendas anexas, houve que desalosar a varios veciños. Por tanto, primeiro, felicitar, por certo, o equipo directivo pola súa rápida actuación, que evitou que se producira, que houbera que lamentar ninguna desgracia, pero eu creo que está claro, incluso
facendo, que creo que logo rectificou o alcalde de Ourense, na miña opinión, as moi desafortunadas declaracións, sabe que ni siquiera o colexio pertenece á Xunta de Galicia, pero é que tampouco non obra que estivéramos facendo, e creo que aquí o que hai que felicitarse pola rápida actuación. Por suposto que facemos inspeccións periódicas que non van poder evitar, por desgracia, en algún momento, pois algún suceso como este ou como outro moitísimo máis grave, pero creo que non son casos comparables, afortunadamente. Respecto a outra pregunta, sí, somos perfectamente conscientes de que hai un conflito, e a prova é a manifestación que os había nos exteriores de San Cayetano. Creo que estamos actuando e intentando que aí, como saben, compatibilizar varios intereses en xogo. Por resumilos, dous a nivel global, que son, por un lado, os dos percebeiros e, por outro, os dos bateeiros ou mesiloeiros. Por tanto, hai que intentar chegar a un acordo que probablemente con renuncias das dúas partes sexa mínimamente satisfactorio. O que estamos intentando facer, e somos conscientes de que hai un problema respecto á produción de mesilla, coñecen que últimamente se ampliaron as zonas para o seu cultivo nos peiraos dos portos, en zonas que non son peiraos, pero que tamén se permite cultivos experimentais en bateas, e hai que seguir ampliando, teño claro. Anunciaremos próximamente unha nova ampliación de zonas para cultivar mesilla e intentar solucionar o que a día de hoxe é un problema que somos perfectamente conscientes. Por falar, ningún problema. Creo que a Consellería do Mar está nun diálogo constante, pero se non é dabondo, hai que falarlo moitísimo máis e saber tamén que é unha situación frente a que hai que actuar e só estamos facendo. Volvo a decir que anunciaremos en moi pouco tempo, pero non por esta concentración, sino porque estas últimas semanas se veu traballando aí para saber se era viable novas aperturas de zonas para cultivo de mesilla. Hola, bons días. Mira, quería preguntar un tema que falou agora no Consello, que foi o informe económico. Justamente onte, antes de onte, o Foro Económico de a banca dá os resultados que difiren bastante, un pouco co que di vostede, porque a banca decía que houbera unha desaceleración da economía galega no último trimestre do ano e que non se vai conseguir os niveis do PIB anteriores a COVID ata o primeiro e o segundo semestre do ano, e que se estaba desacelerando a economía galega con respecto ao español. Por iso que non me cuadran un pouco os datos deste foro cos que vostede manifestou aquí. E despois, queríalle comentar tamén dúas cuestións. Unha é relativa a venda a un fondo de investimento, un gran fondo de investimento británico de todos os activos de Babcock, da empresa Babcock, que é a que opera os avións, os medios aéreos de extinción en Galicia, e sobre todo coa que a Xunta firmou tamén importantes acordos para o Polo Aeroespecial de Rozas. Quería saber, se comentaba antes que estaban bastante atentos ao que pasou con Enagás e Reganosa, si tamén van a actuar ou van a pedir explicacións ante a posibilidade de que puedan cambiar un pouco os obxectivos de Babcock ao ser adquirido por esta multinacional. E depois outra cuestión relativa que onte a súa secretaria xeral, Paula Prado, presentaba un pouquiño xa o que vai ser a folla de ruta do Partido Popular para os locais, e queríalle comentar se coincide con ela na necesidade de que o Partido Popular vai recuperar bastante espazo, e probablemente as deputacións de Lugo, A Coruña e Ferrol, que son o obxectivo do Partido Popular nesas eleccións. Gracias. Sí, vamos a ver, respecto ao primeiro. É o que dixen, que os números están aí. Recuperamos o nivel deste antes que o consunto a comparativa a nivel nacional, o nivel de PIB que tiñamos antes da pandemia, e iso é un feito obxectivo. Outra cousa é a desaceleración, quizá vostede se estaba referindo a eso, que se pode estar producindo nestes primeiros meses do ano. Eso ten unha serie de explicacións. Estamos traballando unha moi importante, que igual que unha das nosas fortalezas é a potencia exportadora, xa temos falado máis veces deso aquí. É certo que se está ralentizando coa prolongación da guerra de Ucraína, a ralentización, polo tanto, dos mercados exteriores. Iso está influindo, según tamén apunta a Consellería de Facenda, nunha ralentización nestes primeiros meses do ano. E tamén é certo que, igual que salimos antes da crisis, por lo tanto, agora o crecemento pode ser máis feble,
os que están salindo agora teñen un crecimento máis acelerado na última parte desa salida e, por tanto, tamén se produce esa diferencia, pero o certo é verdade é que a recuperación do noso PIB se tivo lugar en Galicia antes que no conxunto de España e o crecemento, ademais, respecto ás nosas propias expectativas, volvo a decir, o IGE falaba de 3,6 e foi de 3,8, que son 2 décimas máis do que tiñamos previsto a principios de ano. Respecto á segunda pregunta, bueno, efectivamente hai unha serie de acordos importantes asinados con Babcock no Polo Aeroespacial de Rozas e nos o que daríamos un toque de atención é se eses compromisos non se respetan. Por lo tanto, estou seguro, se non reaccionaríamos, que nas operacións internas que fixera Babcock, as ventas ao fondo de inversión a Queño Mendera lle daría conta, como se produce nestas operacións, dos compromisos adquiridos e que deben cumplirse. Por tanto, nós non podemos entrar nesas operacións, poderíamos entrar si os compromisos, e reaccionaríamos, por suposto, se os compromisos non se mantiveran. Respecto á terceira pregunta, bueno, vou a respostar o mesmo que levo respostando, porque máis é que creo firmemente que esa é a resposta válida de acordo ás expectativas que teño como presidente do partido respecto ás previsións de resultados electorais en maio. Eu creo, sinceramente, que imos mellorar e cada día máis o penso máis, non só polas enquisas que manexamos, as enquisas que se están facendo públicas, polas sensacións que se nos transmiten, creo que imos ter un resultado sensiblemente mellor o do ano 2019, que tamén, hai que ser sincero, non foi bo e, polo tanto, é máis sincero de mellorar que se hubiera sido bastante mellor do que foi, pero imos mellorar sensiblemente e iso se vai traducir probablemente en que gobernemos en lugares onde non o podemos facer, sobre todo en lugares onde nos quedamos a moi pouca distancia. A partir de aí, sinalar lugares concretos eu non o vou facer. Me encantaría decir que estaba pensando neles, pero cando se constate que efectivamente eso se produciu. Moi ben, moitas gracias.